sí? Bos días, é aquí onde vive a boa tiktoker? Sí, pasade. Moi bons días, Delia. Como está vostede? Voulle dar 2 bicos. Vostede é unha estrela no TikTok. Pois mira, vouche dicir unha cosa, me parece e non me parece verdad. Porque claro, eu tuve unha vida que se escribo gano un libro bestseller. Good morning, everybody. I have my breakfast in this morning, very nice. I have toast, coffee. Como comezou o tema do TikTok e de facerse viral? Comezou con miña neta. Eu estaba desayunando pola mañán. Entonces me dice ela, abuela, por que non falas en inglés? Porque vostede estivo en Inglaterra 5 anos, non? 5 anos no Royal Milan. Eu sempre estou co móvil grabando. Entón, cada vez que falaba e dicía algo gracioso, eu dicía, ven, abuela, que te vou gravar. Un día díxome que quería subilo ás redes sociais, que a sorpresa de que o primeiro vídeo xa, o primeiro que se subiu, fíxose moi viral. Case 1 millón de visualizacións. 1 millón, Delia. Os meus, que vos falo casi todos os días. Teño aquí a Televisión de Galicia, que son fantásticos. Entonces, hola. Hora Galega, o mellor programa do mundo. Hora Galega, o mellor programa do mundo. Dixo Delia, Aí queda.